Bo día a todos e a todas. Antes de nada, presentar a Eduardo, que está facendo as vacacións de interventor acumulado da nosa interventora Maite. Comezamos o pleno do día 5/8 do 26, coa seguinte orde do día: parte resolutiva, aprobación se procede da acta ordinaria do 2/7 de 2026. Queda aprobada. Punto número 2. Aprobación se procede da conta xeral do 2025, proposta 2026/G 006/000185. Paso a palabra ao concelleiro de Facenda. Hola, bo día a todas e todos. Traemos aquí a conta xeral do Concello de Fene do correspondente ao exercicio 2025. A 31 de decembro de 2025, segundo acta da arquea ordinaria, as existencias en valores son de algo máis de 883.000 euros e o diñeiro en metálico nas contas bancarias do Concello tamén é algo máis de 479.000 euros. O contido da conta xeral engloba o balance, a conta de resultado económico patrimonial, o estado de cambios do patrimonio neto, o estado de fluxos de efectivo, o estado de liquidación do orzamento e a memoria. En canto ao balance, é necesaria unha xestión de patrimonio para poder reflexar a realidade actual do inmobilizado, pero a día de hoxe non hai novidades dentro da Diputación que comunicou a posta en marcha do desenrolo dun programa no ano 2018. En canto á conta do resultado económico patrimonial, a única dotación que se efectuou no Concello foi a provisión por insolvencias. No exercicio 2025, o Concello de Fene obtivo un resultado positivo debido a que os ingresos da xestión ordinaria superaron os gastos. O aforro no exercicio débese a unha contención de gasto corrente e un incremento nos ingresos. O estado de liquidación do orzamento, dentro do orzamento de gastos, as obrigas recoñecidas foron de algo máis de 16.259.000 euros, mentres que os dereitos recoñecidos foron algo máis de 16.800.000 euros. En canto ao obxectivo de estabilidade orzamentaria, a Corporación arroxa unha capacidade de financiamento a peixe do exercicio de algo máis de 1.367.000 euros, cúmprese co límite de regre de gasto, cúmprese co límite de endebedamento. No ano 2025 acordouse aprobar un plan económico financiero e, fruto desas medidas aprobadas, permitiron ao Concello o cumprimento das regras fiscais no ano da súa aprobación. Por a miña banda, nada máis. Partido Popular. Partido Socialista. Bo día a todos e a todas. Este grupo municipal vaise abster neste punto e imos explicar por qué. É certo que a situación económica do Concello mellorou con respecto ao ano 24, pero presenta algunhas deficiencias estruturais en xestión económica, tesourería, contratación e control patrimonial. Os principais indicadores de liquidez continúan amosando unha situación de debilidade. O remanente de tesourería para gastos xerais sigue sendo negativo, situándose en menos 354.659 euros, mentres que o resultado orzamentario axustado amosa tamén un saldo negativo de menos 698.939 euros. A propia intervención sinala expresamente a existencia de problemas de liquidez na tesourería municipal, o que se reflite no incremento de obrigas pendentes de pago, que pasan de aproximadamente 990.000 euros a preto de 1.700.000 euros. Outro elemento de preocupación é o aforro neto negativo. Intervención conclúe expresamente que resulta necesario incrementar ingresos ou adoptar medidas correctoras. En materia de investimentos, a execución resulta limitada, aínda que o orzamento definitivo contemplaba aproximadamente 4 millóns de euros para investimentos reais, a execución efectiva apenas supera o 1,6 millóns, o que supón unha execución que non chega nin ao 40%. Tamén aparecen deficiencias relevantes na xestión administrativa. Destaca especialmente as observacións de intervención relativas á contratación pública, onde se identifican servizos prestados sen cobertura contractual adecuada,
utilización reiterada de recoñecementos extrajudiciais de crédito e situacións que a propia intervención considera incompatibles cunha correcta aplicación da normativa de contratación pública. En conclusión, é o que nos leva a adoptar esta medida de abstención. Os documentos permiten concluir que o Concello ten un problema de xestión. Esquerda Unida. Benegam. Bueno, a conta xeral deste Concello o que reflicte é que as medidas tomadas están surtindo efecto. Evidentemente, a foto que se presenta non é a de hoxe, nin siquiera, é a de cando se fixeron os informes, e a evolución das contas da recadación e todas as medidas correctoras que se foron tomando están tendo os seus beneficios tanto nas arcas municipais, nos ingresos, como na aplicación deses contratos que evidentemente non están todos feitos, pero sí aqueles que nos estaban lastrando dun modo máis evidente, eses todos foron correxidos e está claro que temos que seguir nesa senda de contratar todos os servizos por períodos de tempo suficientes para que o Concello funcione correctamente. E logo, en canto á execución, efectivamente, a execución dos investimentos vai lenta e esa ten diferentes motivacións. Unha, que os procesos de contratación, se se fan correctamente, son longos, o cal demora. As autorizacións administrativas de terceiros, e podemos poñer exemplos sangrantes como a DIF, que retrasa máis dun ano calquera obra en este municipio, e a DIF atravesa este municipio de lado a lado. Podemos poñer o exemplo da Rúa da Fonte, que é do mesmo pós que o camiño de Bullos aí detrás da Guardia Civil. A Rúa de Fonte está iniciada e a de aí arriba leva meses executada. A diferencia, o permiso da DIF. Está para ver como está, ademais, ali a vía do tren. As causas son moitas e casi ninguna se debe á falta de traballo do goberno municipal, senón a causas que se poden obxectivar. E cada vez, ademais, a meirande parte das obras nestes concellos se van a ralentizar máis polas afectacións sectoriais, porque as cousas máis sinxelas están feitas e as que están sin facer son as máis complexas. Partido Popular. Nada. Vale, pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada. Punto número 3. Aprobación se procede do expediente solicitude da participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, Postplus Adicional 2/2026 da Diputación da Coruña, proposta 2026/G006/000261. Paso a palabra a concelleira de Obras. Bo día a todos e a todas. Bueno, pois, como xa informamos na comisión a este respecto, vamos a ver, a proposta é levar a gasto corrente as obras deste POS. Son 461.587,25 e estaban aparelladas ou, vinculadas a determinadas obras que se consensuaron entre coas aportacións dos distintos grupos. Tiñamos a fase de Bullos, que ten memoria feita, a segunda fase do Camiño do Feal, que xa vai incluída no posto 2026, o aparcamento do cemiterio parroquial de Sillobre, que tamén ten a memoria, os bloques de San Valentín, que teñen memoria, o Parque Rosalía, que está feito por medios do Concello, a subida aos Pinares, que vai incluída vai aparellada un pouco ao Pexón, a Rúa Unión, que está no tema do préstamo, a segunda fase do Camiño do Piñal, que estamos todavía pendentes da primeira parte por modificacións que nos pediron dende a Diputación, o aparcamento do cemiterio de Limodre, que vai ir con medios do Concello, e o Camiño do Pedregal, que está encargado o proxecto. En calquera caso, como comentamos na comisión, calquer achega de obras que se nos queiran facer para poder continuar con esta lista,
bueno, pois estamos abertos a recibilas e seguir incluíndoas para seguir traballando con elo. Partido Popular. Moi bo día a todos, benvido o interventor sustituto neste pleno ordinario do Concello de Fene. Bueno, en relación con este punto, o Partido Popular vai se abster. Como ben se asinalamos na Comisión de Urbanismo de Obras, o que non vai facer o Partido Popular é votar en contra. Eso non o vai facer, non vai tomar testigo do BNG cando está na oposición, porque obras son amores, non boas razóns, pero nos temos que abster, porque o que está facendo este goberno é destinar parte do POS a gasto corrente. En relación con o primeiro punto, e tendo en conta que estamos en agosto, previo a día festivo, o Partido Popular non interveu, porque para repetir reiteradamente o que levamos dicindo do principio desta legislatura, que hai falta de xestión, pois pensamos que en agosto xa non era necesario. Agradecemos moito a intervención do Partido Socialista, que se suma casi un ano de eleccións á postura do Partido Popular, e enlazando co que aquí hai falta de xestión, que as contas están feitas un desastre, pero, bueno, non debemos esquecer que as súas contas están feitas un desastre gracias ao apoio que teñen, porque vostedes son 7 do BNG máis un concelleiro do Grupo Mixto, é dicir, non teñen maioría absoluta. Falaban do tema dos investimentos, e xa enlazo con este punto. Os investimentos neste Concello son cero. Parece moi ben que o voceiro do BNG reiteradamente, la culpa sempre é del cha-cha-cha, nunca é deste goberno. De outras, de competencias impropias, etcétera, etcétera. Pero certo que, municipalmente, existe unha serie de competencias que, polo momento, as regras do xogo están así e cada un ten que asumir as súas competencias e as súas obrigas. Non que non se poden facer botar balóns fora. Tamén hai xente que quere facer investimentos en Fene e iso sí que depende do Concello e teñen paralizados os seus expedientes nas mesas porque este goberno é incapaz na área do urbanismo de xestionar prácticamente nada. O POS, esta costumbre maléfica que todos somos conscientes da capacidade de investimento que ten unha corporación, un concello, unha corporación municipal. Unha vez que se paga o que hai que pagar, poucos cartos quedan para investimento. Dependemos principalmente destes investimentos de outras administracións, que igual está o concelleiro do BNG resulta pois incluso gustosa, porque ven dun goberno do Partido Socialista do BNG. Ben vida seña, que enseña quen goberne. E o que se ten que facer é investir en obras. Non nos creemos a exposición da concelleira de obras. Non é porque ela, agora que tomou posesión deste cargo, a invente. Non, porque é a mesma que nos leva vendendo este goberno desde que están gobernando. E ao final nos encontramos que unha parte do POS se destina a gasto corrente, co cual estamos totalmente en contra. Creemos que existe falta de inversión, que existe, pero clarísima, salvo en contadas ocasións que se fan as obras dun día para outro, incluso con facturas a maños de camiños, unhas facturas de 40.000 euros, se executan sin estar nun POS, sin nada, un investimento privado, dun día para outro. Pero certo é que co tema do POS, pois sintindo moito, non nos creemos as palabras da concelleira porque son as mismas que nos dixo o anterior concelleiro de Obras do Bloque Nacionalista Galego e que realmente ao final se destinaron a gasto corrente. Tomamos nota dese ofrecemento da proposición das obras e, a ser posible, o faremos no pleno para que quede constancia. Partido Socialista. Ben, este grupo vai votar a favor porque nesta lista de obras sí que están recollidas algunhas demandas que fixo este grupo socialista e tamén agradecemos a oferta da concelleira de seguir propoñendo máis obras para futuros POS. BNG. A min chámame poderosamente a atención e ao noso grupo que existe un ofrecemento e un acordo onde participaron todos os grupos en facer propostas de obras, se foron executando, explicamos por activa e por pasiva que dende a propia Diputación nos indicaron que leváramos, si podíamos, o gasto o POS a gasto corrente porque facilitaba moito a súa tramitación, a da propia Diputación, porque liberan os fondos no propio exercicio e non os teñen aí esperando autorizacións sectoriais e podemos poñer exemplos de novo de outras, como pode ser cruzar un tubo pola estrada no cruce de Fene,
que lle levan, xa se xubilou o enxeñeiro que lle deu ok en Fomento, mas o noso enxeñeiro municipal. Xa se xubilaron os dous e siguen dándolle voltas en Fomento a ese tubo de auga da traída no cruce de Fene. Eso xa houve que retirar do POS, como pasou con outras obras que todos coñecen, como cando na subida no saneamento na Lagarteira, arriba na Rañoa, se nos atopamos un tubo de gas, hai que modificar o proxecto, hai que modificar a cometida eléctrica, hai que facer unha serie de modificacións e é unha obra que hai que retirar tamén do POS porque se pasan dos prazos de execución, dos prazos das prórrogas e os cartos siguen en Diputación e a propia Diputación nos di o mellor é que pediades os cartos, que metedes os cartos en gasto corrente, que os vinculedes ás obras acordadas cos grupos e que se vayan facendo nos prazos que poidades. Ao Concello nos facilita a xestión, porque non temos que estar pendentes de facer nin modificacións, nin alteracións de ningún tipo, e é bon para todos, o cal o Partido Socialista, obviamente, entendeu e compartiu. E eu só quero facer referencia a unha cuestión. O PP minte cando di que aquí non hai investimento e que non hai contratación. Só hai que ir ao perfil do contratante e poden ver 52.000 euros no tellado da Escola de Curros Enríquez, que está en licitación, 50.000 euros no camiño do campanario a Prismos, que está en licitación, o muro de contención en Perlío por 90.000 euros. Bueno, non vou falar da redacción do Plan Xeral, que non é unha obra, pero tamén está aí en licitación. Mellora de camiños municipais, 57.000 euros. Mellora do camiño de Fontenova, por certo, camiño que propuxo o Partido Popular, que xa vai, esta é a segunda fase e xa está en execución a primeira fase, é dicir, investimentos hai, se está actuando actualmente na Rúa da Fonte en Limodre, pero anteriormente se actuou no Castelo, nunha beira rúa en Barallobre, nunha beira rúa no Camiño do Regueiro, e podría seguir así durante bastante tempo. É dicir, hai investimentos, hai obras de saneamento, de auga, de beirarrúas, de aglomerados, non todas as que quixéramos, por suposto, pero hai. E, de feito, neste orzamento que aprobamos este ano, por primeira vez en moito tempo, o Concello ten cartos propios de investimento. E, ademais, a maiores do préstamo, señora Berto, a maiores de préstamo. E co préstamo, no préstamo que obras metimos? Se analizan ben, si saben interpretar o que vai aí, son obras que teñen extraordinarias dificultades para ser executadas con fondos dun plan provincial, vamos, eso xa por descontado. Entón, as metimos aí porque sabemos que son obras que vai levar algunha delas tempo, precisamente polas tramitacións, como un pequeno saneamento en Tellerías que lle vai dar resolución a un núcleo de casas, pero que resulta que se ninguén atravesa a vía, pois nunca se fai. E ese tubo vai levar meses, por non decir anos, poder pasar. Ou no camiño do Conde, en Maniños, exactamente igual, que pasamos ao pé do río Vá, por debaixo da vía do tren, que temos patrimonio, é dicir, que arranxar un camiño pequeno ten tres sectoriais. Podemos non facelo, deixalo aí abandonado polos séculos dos séculos, ou podemos facelo con plantexamento que foi o que se trouxo neste orzamento municipal. Entón, non poden faltar a verdade dicindo que aquí non hai investimento. Hai, e de feito, neste ano en particular, hai máis que nos últimos anos. E, por favor, a trécola de que o BNG votou en contra dos plans cando gobernaba o PP ocorreu unha vez, e se ten máis actas non las trae. Partido Popular. Bueno, reitero, obras son amores que non son buenas razones, eso xa o primeiro. Quedoulle unha obra por sinalar, unha obra que se executou rápido, o Camiño da Carqueixa. En canto ao tema das autorizacións, señor Polo, usted non é a primeira vez que goberna. E antes que usted houve outros. E antes de que eses outros, usted tamén estaba gobernando. Non se pediron toda a vida estas autorizacións. Non foron toda a vida cos plans provinciais, coas subvencións. Que nos está vendendo usted agora como excusa? Todo lle val como goberno para tapar a súa ineptitude. As autorizacións a Fomento,
Ou usted quere que lle recorde eu cando gobernou o Partido Popular 7 anos de obra, cando se fixo saneamento, abastecemento pola Avenida Naturais? Quere que lle recorde cando ustedes gobernaron co Partido Socialista do ano 2007 ou do ano 2009, no ano 2011 chegou o Partido Popular, estaban absolutamente todos os poses sin executar. Todos. Non quedara un no cruce de Fene, puntual, non, todos. E usted formaba parte dese goberno. E sabe por que non se tramitaban? Porque non eran capaces de solicitar as autorizacións. E sabe usted quen gobernaba en outras administracións? Na Diputación da Coruña, o Partido Socialista e o BNG. Na Xunta de Galicia, o Partido Socialista e o BNG. E aún así, ustedes foron incapaces de sacar un só plan provincial. E cando digo vostedes como parte dese porte do goberno. Entonces, se nos queremos remontar a tempos atrás e a ineptitude, aí a teñen ustedes. O goberno do Partido Popular executou todos os plans provinciais, que é do que estamos falando aquí, máis os 4 anos anteriores. E os cartos non se perderon. Eu entendo o que lle están dicindo desde a Diputación, pero usted o que non entende é o argumento do Partido Popular para absterse neste punto do orden da día. Eu entendo que lle digan, tamén pola súa parte, vagonetas. Como saben que pola outra parte hai vagonear, dicen, igual aquí nos chega máis tarde. Vale, eu entendo que lle está dicindo, mete usted a gasto corrente, porque así non necesita de nós para que lle autoricemos esa obra. Eso o podemos entender. O mellor a Diputación lle dá esa alternativa porque ve que desde o Concello de Fene non sale para adiante. Eu non o sei, é o que usted nos transmite. É o que usted nos transmite neste pleno. Pero que usted non entende o sentido do voto. O que nós non nos fiamos, e yo reiteramos, se o estamos dicindo a Concelleira de Obras, non é porque o diga esta señora ahora mismo. É que é o mesmo argumento que levan ustedes repetindo para parte do POS, unha parte moi importante do POS, desviar o gasto corrente. Se lo compro, o que lle dixeron na Diputación. Pero o problema é o seguinte, que ustedes están destinando o gasto corrente a gasto corrente, non a obras. E me remito o que fixeron o ano pasado, e o ano anterior, e o ano anterior. E por eso o Partido Popular non pode votar a favor. O Partido Popular quere que se fagan obras. E somos conscientes da capacidade que ten un concello, e máis como de Fene, para facer obras con fondos propios. E usted me fai ahora mesmo un relato con que non solamente o fixo co préstamo. Volveron ustedes a endeudar, e enlazamos co primeiro punto, a endeudar o Concello de Fene, suscribindo un préstamo. Cando o endeudamento do Concello de Fene, porque o fixo o Partido Popular, era cero. Era como unha casiña na que ninguén ten ningún préstamo. E se facían as cousas, se pagaban as nóminas, se pagaban os proveedores. Se facía todo igual. Ustedes, co apoio do Partido Socialista, suscribiron un préstamo e endeudaron o Concello, pero non a este edificio, endeudaron a todos os veciños e veciñas de Fene. E ora temos que pagar un préstamo. Vale, é ao seu proxecto de xestión, co que nos non concordamos. Pero non me veña vendendo unha cousa que nada ten que ver con este punto da orden do día. A xustificación da abstención. Non ten a que ver con que ustedes endeuden o Concello, que para ustedes de impuso pago en 3 anos, en 10, en 15, en 20, nos entendemos que non era preciso, non era preciso. E outra cuestión distinta é, por que vostedes non destinan todo o POS, o 90% do investimento do POS, a obras? Se ustedes o recopilan como gasto corrente, usted acaba de dar unha explicación, pero que despois non o fan. Que lle di a Diputación, non, mellor o teñan ustedes e despois o executan nas obras que ustedes queren porque non precisan de nós para liberar os cartos, non quedan aquí, nos favorecemos entre administracións. Vale, a pesteta pa vos. O sea, os cartos están liberados, están na súa caixa e ustedes así xa fan as obras. É que o tema é que non as están a facer. Pero non me diga usted co préstamo, como se mañán vai usted ao Santander e suscribe outro préstamo máis, en nome do Concello. Non, estamos falando deste punto da orden do día do POS. E realmente sí que lle vou a recordar outro momento no que o Bloque Nacionalista Galego votou en contra das obras e foi con un remanente de tesorería. E entre as obras, por señalar, máis cercanas que se atopan, era este parque que está aquí, que, cando volvimos a gobernar, 2 anos despois, se fixo cun remanente de tesorería. Entre esta, outras obras de abastecemento, alcantellado, etc. Tamén lle digo, non foron ustedes os únicos que votaron en contra, que senón esas obras salirían adiante. A ustedes o acompañou nesa votación en contra das obras o Partido Socialista, que daquela formaba parte desta corporación. Eu creo que quedou claro e exposto
o a xustificación da abstención do Partido Popular, e o volvo a reiterar, é precisamente o que lle dicíamos a concelleira de Obras, que non nos fiamos de que, porque non, porque o demostraron cos seus propios actos, de que os cartos que destinaron a gasto corrente finalmente non foron destinados ás obras. E todo ese relato de obras que fai usted, aínda que non as incluíra o Partido Popular, aínda que fora o Partido Socialista, aínda que fora un veciño que viñera pola porta, e que nós estamos de acordo con todas e cada unha das obras que se fan en beneficio dos veciños, con todas as autorizacións e en propiedade pública. Que eu volvo a reiterar e como empezaba termino. Obras son amores e non boas razones, e todas as obras son benvidas. Partido Socialista, Benega. Eu, por aclarar, a Diputación, e non é un antollo, nin é unha falta de traballo. A propia Diputación reduciu de 5 a 3 anos a execución dos POS nos últimos tempos. Cando vostedes gobernaron nese período, que efectivamente saliron aqueles POS atrasados, que saben vostedes perfectamente por que se atrasaron, e tamén saben por que o BNG non seguiu naquele goberno, porque saben, é evidente que eran 5 anos, e é evidente que a Deputación en aquel momento, coñecendo a situación de atasco que tiña este Concello, permitiu saltarse incluso eses plazos para que dira tempo a facelos, porque a Deputación non ten o máis mínimo interés en quedarse cos cartos que están destinados aos concellos. Eu non sei se cando goberna o PP a Diputación pasa iso, cando goberna o PSOE e o BNG non pasou. E eles, dende a Diputación, nos aconsellaron isto, porque además Fene especialmente ten unha dificultade engadida de autorizacións sectoriais. E existe o Camiño de Santiago, a vía do tren, temos moitísimas autorizacións sectoriais de portos, moitísimas. E é evidente que facilita a xestión das obras que estén en gasto corrente. Que o Partido Popular non o cree, bueno, é o que digo que as obras están comprometidas, desa lista que temos aí acordada foronse facendo, de feito hai que ir facendo máis achegas porque temos que manter o pulso para poder tamén ir solicitando memorias e poder ir elaborando proxectos en canto se poidan ir facendo. E vir aquí a recordar ou a trasladar situacións do ano 2007 ou do ano 2010 vale para saber de onde vimos, pero no debate de hoxe aporta bastante pouco. Eu non falei de obras de fai 15 anos, nin de fai 20 anos. Eu centreime na realidade administrativa e na situación dos plans de obras que temos acordadas hoxe, e que hai obras que están nos plans de Diputación, porque obrigatoriamente, por exemplo, o complementario nos obrigan a presentar obras, e sempre presentamos algunha obra consensuada, e despois no outro acordamos entre os grupos unha lista de obras e se van facendo, incluso non por orden de lista, sino por orden de ter a capacidade de executala antes posible, porque a veces, efectivamente, ou ben polos importes, ou ben polos prazos, ou ben polas autorizacións, unhas obras van diante de outras, e non é unha cuestión ni de vagancia ni de vontade política, é unha cuestión puramente en ese sentido administrativa. En todo caso, agradecer ao Partido Socialista o seu apoio e ao Partido Popular a súa abstención, porque isto vai redundar en que o Concello de Fene teña fondos suficientes para ir executando obras. Pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado. Punto número 4. Aprobación se procede ao expediente de modificación de crédito de transferencia de crédito proposta 2026/G006/000-268. Pasolle a palabra ao concelleiro de Facenda. Hola, bo día novamente a todas e todos. Bueno, pois traemos aquí un expediente de modificación de crédito por unhas obras que se tiveron que executar de urxencia na caldeira da piscina de Fene, porque as obras de reparacións puntuais non conseguían solventar os problemas e finalmente se nos indicou que non era posible a reparación para manter os límites de hixiene na mesma. Analizados os importes da caldeira, valoramos nas partidas que temos de
de investimentos en cales podíamos renunciar parcialmente para poder implementar esta modificación de crédito e nas partidas que podemos ou consideramos que podemos retrasar ata o ano que ven para poder realizar e onde se fan os descontos. Como xa indiquei en comisión, un era nas cámaras de vixiancia e outro era na adquisicións de terreos. E se fai a modificación por algo máis de 36.000 euros. Partido Popular. Bueno, pois aquí temos un exemplo máis da falla de xestión deste goberno municipal, non? Entendemos as modificacións de créditos, nós temos esa capacidade, moi espabilados non somos, pero esa capacidade entendemos e que a xente cando ten que facer unha obra, pois ten que cobrar. Pero o certo é que acabamos de, o sea, ustedes e o Partido Socialista acaban de aprobar un orzamento. Fai nada. Bueno, acaban de aprobar un orzamento porque para que salga un orzamento hai que absterse. Acaban de aprobar un orzamento. Coa súa abstención, ou facilitar ustedes aprobar un orzamento porque o Partido Socialista lles facilitou que salira este orzamento adiante. O Partido Popular, entre outras cuestións, advertiu nese debate parlamentario que non o investimento nas instalacións deportivas era inexistente. Todos somos conscientes de que existe e hai que facer un investimento. Ora foi o tema da caldeira, mañá será outra circunstancia. Iso primeiro. E ustedes, caso omiso, copiaron, pegaron o do ano anterior. Falta de previsión, cero. Despois, a maiores, teñen ustedes unha serie de reivindicacións que me imagino que o concelleiro de personal lle farían chegar, igual que a alcaldesa, por parte do colectivo de seguridade deste concello. Me imagino que yo farían chegar porque o Partido Popular preguntou en varias ocasións por este punto, non? E resulta que ustedes, a súa proposta é a reducción dunha partida de seguridade e orden público e a maiores, isto xa a modo xa jocoso polo discurso que deu o voceiro do BNG cando foi a aprobación do pleno co tema do pexón, que non podo máis que partirme. Mire, usted se imagina que foi a tontería que dixo vostede. Bueno, tontería non, usted é moi listo. E entonces os listos poden entender un pouco e saber que lles está vacilando, pero habrá xente que o crea. Usted no seu discurso dixo o Partido Popular vota en contra da modificación do contrato para a redacción do pexón que vai aquí incluída e tal. Mentira. Todos os anos hai unha partida para a redacción do pexón. Inda que estuvera prorrogado o anterior orzamento, se podría licitar o tema do pexón. A maior abundamento, ustedes, como se fixo sempre neste Concello, teñen un orzamento que, bueno, non sei, a min foi o que me dixeron os distintas persoas que ocuparon o posto de intervención neste Concello, que é moi amplio, con unhas bases de execución que permiten o trasvase, para falar así, dos cartos de unha partida a outra partida. Prácticamente está moi vinculado. Non hai, como se di, non se blinda absolutamente ninguna partida. Entón, nos vemos que as axudas, por un exemplo, as axudas de emerxencia social, pois van para desbroces. Se tira dai para ir pagando os desbroces. A partida se agota, pero non é que se deran as axudas de emerxencia social. Pero non é porque a xente non as necesitara, nin as pedira. As que se pediron, se concederon. Como sobran cartos, queda moi ben no papel, pois iso vai para desbroces e se paga dai. Solamente no orzamento do ano 2018, no orzamento do ano 2019, que aprobou o Partido Popular xunto con Somos Fene, sí que se habían blindado as partidas dun lado para outro. Pero aquí non volveron ustedes a antaño, a todo o que se viviu neste Concello. As partidas fluctúan. E ainda así, ustedes teñen que vir con esta modificación. O sea, ustedes unha vez que sale aprobado o orzamento aquí, ustedes, o Goberno, con estas bases de execución, o menean para donde lles dá a gana, porque así lles permite a norma. Así lles permite a norma. Desde ese punto, o sea, cousas tan inconcebibles, axudas de emerxencia social, páganse os desbroces. E agora nos teñen que vir a alturas do mes de agosto, principios, primeira semana de agosto, con esta modificación de crédito.
Nos parece absolutamente increíble. Entonces, ahora ven o discurso bananero que debíamos de ter grabado usted. Pero ustedes con isto van a acabar co desenrolo, do execución, do plan de urbanismo, 50.000, 25.000, que van a retirar e tal, e tal, e tal, e tal. Nós non o vamos a decir porque o entendemos. O que non podemos compartir é a reducción da primeira partida e a explicación que dá o concelleiro de Facenda, que di, nos dá tempo a recuperar o ano que ven. Creo que foi esas palabras que dixo vostede, que facer ese investimento o ano que ven. Creo. O sea, en primeiro lugar, xa nos está dicindo que non ten pensado presentar os orzamentos para que entren en vigor o 1 de xaneiro, o día 5, ou o día 7, en plan que veñen os Reyes Magos. Xa me está dicindo usted que non. Xa sei que o mellor non creen os Reyes Magos, pero aos demais fainos ilusión. O sea, xa nos di que os vai a prorrogar. O sea, previsión cero de orzamentos. Pero nos preocupa, porque esta partida vai estar esgotada. Ou, senón, realmente vostede nos vai traer a final de anos outra modificación para incorporar transferencia de crédito a partida de seguridade e orden público. Porque aquí en investimentos e en infraestructuras tiñen ustedes unhas reclamacións desde o punto de vista do sector da policía. E tamén, a maior, nos gustaría que nos respondera a concelleira de Deportes, porque o tema da piscina lle preguntamos porque isto era pechada e usted nesta comisión non, na anterior, nos dixo que o tema estaba solucionado. Que o tema estaba solucionado. Que se volvera a abrir a piscina e que o tema estaba solucionado. E entonces agora, digo eu, como na anterior comisión, usted tampouco nos dá conta de que teñen que facer unha inversión deste importe, nos gustaría saber se esta é unha nova inversión que se vai a facer, en que vai a consistir, que nos dé unha explicación. Porque aquí o que se vai a aumentar son en 36.152 euros e, se non recordamos mal, usted na comisión dixo que a piscina volver a abrir e que estaba solucionado o problema. Donde está o proxecto? Donde están as memorias? Cando se lle ocurriu isto? Isto veo a Comisión de Facenda, pero está vinculada coa súa área. Queremos saber se existe proxecto, se existen memorias, se existen orzamentos, se se vai, son 36.152, non sabemos se a obra vai a supoñer estes cartos, se vai a supoñer menos, se van a facer vostedes un procedimento de adjudicación legal. Nos gustaría que nos aclarase todos estes puntos os dous concelleiros antes de pronunciarnos sobre a nosa votación. Partido Socialista. Benega. Vamos a ver, a modificación de crédito hai que facela porque é un investimento. Se trata de facer un investimento. As partidas que se reducen son de investimentos, non de contratacións de servizos. E está confundindo. A emenda que presentaron vostedes no pleno dos orzamentos reducían do capítulo de contratación de prestación de servizos. Non reducían do capítulo de investimentos, que en este caso, tanto na policía como en urbanismo, se reducen dúas partidas de investimentos. Investimentos, en comprar cousas, basicamente, non prestar servizos. Entón, eses investimentos, neste momento, grazas a que estaban no orzamento, e surde a necesidade de facer un investimento diferente que nunha caldeira que peta e que non é reparable despois de moitas reparacións durante moitos anos, un mantemento durante moitos anos, é preciso sustituíla porque así o indican os técnicos e porque non foron capaces de buscar outra solución. Entón, esa é a situación que hai que dotar a partida, hai que crear unha partida para facer o investimento dunha nova caldeira e se saca desas dúas partidas que non se van a poder completar este ano, quedarán eses investimentos de urbanismo e de seguridade, pois quedarán para vender os servicios. Concelleira de Deportes. Sí, bo día a todos e a todas. Bueno, en primeiro lugar, me gustaría que o Partido Popular non conte mentiras, porque sí se deu parte en comisión. Obviamente está solucionado porque houbo
esta modificación da caldeira, cambios a caldeira, e se deu parte en comisión. Creo recordar, porque estou falando de memoria e non quero mentir, que de feito vostede non estaba en esa comisión. Sí, pode ser, non o sei, pero dende logo, decir que non se deu parte en comisión non é verdade, porque se dixo, e quedou solucionado. Quero recordarlles tamén que levaba dando fallos, no cal, repito, se dixo en comisión, houve un accidente de tráfico que rompe unha tubería de gas que acabou de estropear a caldeira, que xa non volveu a arrancar, e houve, obviamente, de urxencia, porque cando as cousas se estropean, de que non volven a funcionar, hai que sustituílas, obviamente, porque era iso ou deixar pechada a piscina, non sabemos atacando. Entón, sí se deu parte en comisión e lle agradecería que non minta de que non se dixo en comisión. Moitas grazas. Pasamos ao Partido Popular. E que ten usted que disculpar. Sí, señor, ten que usted que disculpar. Cando usted di... No, sí, señor, é unha... Bueno, Dios mío, mire usted en internet, que igual... Sí, señor, é unha expresión. Pero, bueno, se usted a desconoce, despois ya explico o que significa. Mire, lle vou dicir unha cousa. Ten usted razón. É que usted dixo que quedara solucionado. E foi o que dixen eu. Que usted dixo que quedara solucionado. Pero entonces ustedes puxeron unha caldeira nova sin cartos. É o que nos acaba de decir aquí. Cando, claro, aí está o tema deste punto. Aí está o tema. Cando usted nos di que quedou solucionado fai 2 comisións, o Partido Popular a cree. E o acaba de decir aquí ahora mismo. Si a concelleira nos dixo que nos queda solucionado, como se trae unha transferencia de crédito no mes de agosto? Isto hai que traelo antes. Eso que usted non entende. E se lanza. De aí a nosa pregunta. Quedou solucionado porque ustedes sustituíron a caldeira sin cartos, sin expediente de contratación. Que eso que xa llevamos a pedir agora mismo que nos remitan por escrito. O expediente de contratación desta caldeira. Claro, eso que usted non entende. Como funciona este sistema deste concello e do que está enfrente, do outro lado da ría, cando cruzas a ponte de Pontedeume tamén. Eso que usted non entende. De aí a nosa pregunta. Dito isto, é normal que a caldeira se sustitúa, se nos coincidimos en eso. Pero queremos explicacións. E máis, a caldeira anterior, se non recordo mal, a sustituir a un goberno do Partido Popular e sabemos todos como está en situacións esa caldeira, nese sótano de humidades, etcétera, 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 esa. Pero, de aí, era a nosa pregunta, a raíz das respostas da Concelleira de Deportes fai 2 meses en comisión. Nos entendemos o que é investimento e por iso lle preguntábamos polo tema da policía, porque realmente teñen reclamacións con investimento. Dicía usted, compra de cousas, teñen problemas con investimento. Polo que usted nos está dicindo agora mismo, que era a nosa pregunta, o voceiro do BNG, o que nos está dicindo é que están solucionadas. Perfecto, non lo creemos. Xa está, usted nos di que non existe ningún problema de investimento. Tema policía. Pois, nos, por que non o temos que creer? Se usted non lo di. O Partido Popular neste punto vaise abster, vai a votar en contra, e vas a abster, pero ahora vai a votar en contra, primeiro, polo argumento que se deu ao principio, existe un orzamento que se acaba de aprobar con un investimento en instalacións deportivas que temos bastante, competencia propia, non lo dou a Xunta e a Diputación do PP de Lendoiro, pero competencia propia. E se consignaron un crédito inicial de 16.000 euros que é pecata minuta, que non é prácticamente nada, que non chega para nada. Nese momento o Partido Popular votou en contra do orzamento e despois da explicación que se nos acaba de dar agora co tema da adquisición da caldeira de sustitución e saltar o trámite legalmente establecido, pois evidentemente non podemos votar, non podemos absternos e vamos a votar en contra. BNG. A ver, eu quería aclarar un par de cuestións. O orzamento non se aprobou onte, aprobouse o 16 de marzo. Marzo, abril, maio, xuño, xullo e agosto. E a caldeira averiou hai 2 meses, non en marzo. Non había unha previsión de avería. É certo que no orzamento non había unha gran cantidade de cartos para mantemento, pero que isto non é mantemento, isto é unha avería que rompa a caldeira
e que, además, despois de varios fallos, hai un accidente de tráfico, o gas que sube ali, non sei que lle pasa, non entendo de nada de caldeiras, e din que non ten arreglo. Bueno, ese é o punto. Pero, ademais, hai outra cuestión. Cando se licitan, eu para o seu coñecemento, cando se licitan ao mantemento de instalacións deportivas, no prego xa leva implícito, que é un prego que é bastante diñeiro, no prego leva implícito o mantemento de instalacións deportivas, expresamente, con partidas incluso accións concretas, preventivas e correctivas. Por tanto, o capítulo de mantemento do Concello non ten que ser tan elevado porque hai unha parte que xa está diferida a través da empresa de mantemento, de limpeza e mantemento de instalacións deportivas. Digo para aclarar, porque se non dá a impresión de que en este Concello as instalacións están abandonadas. Iso non é certo. O mantemento preventivo e correctivo está implicado no prego e, aparte, o Concello ten no prego de mantemento das instalacións. E, aparte, o Concello ten unha partida de mantemento. Pero, claro, isto é un investimento e é diferente. Os investimentos, sí que, efectivamente, o normal é que exista unha previsión de facer investimentos. Pero isto podía ser previsible? Podía, pero tamén pode romper calquera cousa que necesite unha urxente sustitución, que como foi este caso, e dentro do departamento pasarán todos os informes e toda a información en relación á sustitución da caldeira. Pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobado. Punto número 5. Aprobación se procede da proposta da Alcaldía para a determinación dos festivos locais do ano 2027, proposta 2026/G006/000-267. A determinación dos festivos locais. Temos que determinar 2 días de festa local no termo municipal de Fene que son de carácter retribuído e non recuperable para o vindeiro ano 2027 e os festivos que se propoñen son o 10 de febreiro, mércores de cinza e o 6 de agosto San Salvador. Aquí vimos facendo como todos os anos, non houbo ningunha outra proposta, nunca, sempre estamos de acordo en levar estes festivos, polo tanto, quedarían estes 2 días. Partido Popular. Partido Socialista, Esquerda Unida. Pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobado. Parte de fiscalización e control. Punto número 6. Dación de conta das resolucións da Alcaldía dende o número 838/2026 a 1010/2026. Moción urxentes non había ningunha. Rogos e preguntas. Pasamos a facer a contestación do pleno anterior. Comezamos. Bo día a todos e a todas. Dando resposta á pregunta formulada no pleno do pasado mes referidas á área de medio ambiente, referíase o voceiro do Partido Popular á existencia de queixas solicitando a limpeza urxente do río Vá. A limpeza tanto do Vá como a do Cádavo, ao seu paso polas zonas urbáns, van a ser limpadas antes da chegada das choivas. Xa se deu conta en comisión da previsión da execución destes traballos de limpeza e desbroce en diversos cursos fluviais do término municipal. Vais a actuar principalmente no Cádavo, pero tamén o imos ampliar a diversos puntos das parroquias de Barallobre, de Maniños e Limodre. Con estas tarefas conseguiremos así un ano máis reducir o risco de inundacións. Xa está preparada a memoria técnica dos traballos a realizar para cursar a solicitude de permisos e para a tramitación do contrato. As actuacións vanse levar a cabo nos meses de setembro e outubro. En canto á queixa dun veciño a que se refería o voceiro do Partido Popular para que se lle requerira a Sociedade Opote que adopte medidas en canto ás árbores da entidade, indicar que desde a directiva, segundo nos trasladan, existe un continuo control e vixiancia do estado das mesmas. De feito, e como ben dixo o señor Conversindo Galego, na Rúa da Unión xa foron taladas ou espoladas calquera árbore que poidera molestar ou facer perigoso o tránsito por esa rúa, mantendo a vía en óptimas condicións.
En todo momento, a Sociedade do Pote atende para que as plantacións arbóreas estean a distancia dos muros e paredes das vivendas colindantes, evitando que causen molestias. O compromiso da Sociedade do Pote, pois, coas árbores foi e continúa sendo unha realidade. E pola miña banda, pois, nada máis. Hola, boas, novamente. Bueno, pois en canto a pregunta polos recibos dos bombeos, como xa indiquei en comisión, é un tema que é moi complexo pola gran cantidade de recibos que se ten que realizar e estamos traballando en crear unha base de datos a ver se é posible en colaboración con Viacua para que sexa máis sinxelo e evitar os erros, porque dá moitísimo traballo ao persoal do Concello realizar estes recibos e por eso se cometen algún erros, pero se realiza un boísimo traballo. E se preguntaba tamén pola escola unitaria de aquí de Fene. Aí é un local municipal que estaba cedido a 3 entidades, se cedía a 3 entidades, e agora, entre dúas delas que compartían un dos espazos, non houve moi boa relación e unha decidiu abandonar a escola. Se lle deu un prazo para a retirada dos enseres, porque era unha sociedade do Concello de Fene, e creo que xa foron a retirar a maior parte do mesmo. Bueno, eu teño unha pregunta que comentou o Partido Popular sobre o lixo de cartón no polígono de Vilar do Colo. É importante primeiro aclarar as competencias que existen, porque este polígono foi inaugurado no ano 2000, situado nos municipios de Fene e Cabanas, e o proxecto de estatutos foi aprobado polos dous concellos no ano 2003. O ente xa tiña personalidade xurídica, pero non estaba funcionando. Nos estatutos do propio polígono establécese que ten que organizar as necesidades que ten o polígono, tanto de limpeza como de seguridade, iluminación, etc. E todo se xestiona a través do ente, como en calquera comunidade, o responsable da xestión e mantenimento dos espazos comuns, incluída a xestión de residuos no seu ámbito. O problema actual non xorde de maneira recente, senón que deriva dunha situación prolongada no tempo. Por diversos motivos, foi moi difícil poñerse en contacto con todos os propietarios ou propietarias das parcelas. Nalgún momento había moitas que estaban sen constituir e incluso houve moitas vendas de parcelas. Dende os seus inicios non se viñeron abonando as cotas por parte dos propietarios ou propietarias das parcelas, o que dificultou enormemente a capacidade do ente para asumir os seus gastos e responsabilidades. Aínda así, houve intentos por parte de anteriores directivas para regularizar esta situación sen éxito. Compre recoñecer, como xa comentei en varias comisións do ano pasado, que tras moito esforzo e recentemente constituíse unha nova directiva que xa está a dar pasos firmes para ordenar esta situación. Se establecendo tamén unha cota inicial simbólica de 100 euros, mentres non se defiñan con precisión os gastos ou custos reais que vai a afrontar o ente e que posteriormente se repartirán de forma xusta segundo os metros de cada parcela. Por outra banda, tanto o Concello como a nova directiva son coñecedores de comportamentos incívicos que agravan o problema, como o depósito de residuos por parte de persoas alleas ao polígono ou incluso de propietarios que deixan o lixo en parcelas alleas para evitar responsabilidades. Dito isto, o Concello tamén mantén a súa disposición a colaborar e facilitar solucións, pero é fundamental que cada parte asuma as súas obrigas. A correcta xestión do polígono pasa necesariamente pola implicación activa do ente de conservación e de todos os propietarios. Sí que a labor que está facendo a nova directiva é bastante importante no que respecta ao control, pero mentras non teñamos unhas aportacións para poder facer pronto a esos contratos que podan levar a cabo eses servicios, pois ambos concellos estaremos aí apoiando ao ente. Por a miña parte, nada máis. Hola, bo día.
Bueno, comezo contestando as preguntas e os rogos do Partido Popular. En canto ao mantemento de baches e maleza na Rúa Santiago, bueno, hai que recordar que é unha estrada da Deputación, na que xa se lle pasou comunicación do estado da vía e xa fixeron pois algunha actuación, non? Tapando esos baches. En canto ás malezas, pois dicir que todas as malezas están atendidas pois dentro do plan de actuación que ten o Concello, non? Falaba tamén, preguntaba por unhas filtracións en Marqués de Figueroa 46-48. Bueno, en principio, segundo operarios do Concello, pois non é responsabilidade nosa, pero, bueno, se solicitou un informe aos enxeñeiros e están con iso, non? En canto a solicitud de acondicionamento de camiños que entrou por rexistro 1526, bueno, isto é unha suxerencia, hai unha solicitude e xa se tiveron varias reunións coa Deputación para condicionar esta estrada da que é competente xa non só na da Armada, que é a que se facía alusión a esa entrada por rexistro, sino tamén as melloras e a facer as beirarrúas que van dende o Instituto ao Rego da Moa. Despois, por outro lado, tamén preguntaba polo camión Iveco que hai aparcado na parcela municipal. Bueno, fixose unha aposta nun momento dado coa merca dese camión, resultando de mala calidade. E en canto á ubicación, dicir que é unha parcela industrial municipal, co cal, bueno, é solo industrial, perfectamente pode estar o camión aí, ainda que, bueno, estamos xa pendentes de facer lotes para chatarrar todo e desfacerse de forma legal, non? Preguntaba tamén pola barredora. Bueno, a barredora está perfectamente, está revisada, está limpa, está guardada no baixo municipal, onde ten que estar, cando non está prestando servicio. O que pasa é que sí que é curioso, teño curiosidade de saber que viron e onde. Eso sí que me entra a min un pouco de curiosidade. E despois tamén preguntaba polo inventario de materiais. Preguntaba polo inventario de materiais. Todo o material que entra no servicio pasa polos procedementos correspondentes, non? Hai pedidos, albaráns, hai facturas e hai responsables que recepcionan os materiais e persoal encargado de controlar as ferramentas, non? E, por último, tamén hai un personal do servicio que supervisa o funcionamento diario. Preguntaba tamén polos seguros dos vehículos. Bueno, os seguros de vehículos que non se utilizan a día de hoxe están todos dados de baixa. E, bueno, despois o tema dos feitos que aconteceron en Vilanova. Bueno, aquí isto xa o expliquei en comisión. Hai unha relación e unha coordinación diaria por parte da xefatura de Policía Local e xefatura da Garda Civil. Comentar que foi un feito illado, foi un concello tranquilo e seguro, non temos os problemas, por exemplo, que está tendo Ferrol. Mesmo onte, bueno, saíron unhas imaxes que a verdade, chaman un pouco, bueno, nos tranquilizan un pouco, non, por dicilo de algunha forma. Pero, bueno, evidentemente, non se vai dar conta no pleno de actuacións policiais, non? Preguntaba tamén pola roupa da policía. Bueno, mercouse roupa, fixose un pedido a principios de ano e outro fai algo máis dun mes. O sea, co cal se fixeron pedidos de roupa. En canto ao vidrio, decir que se recolle regularmente, como sempre, e se hai unha chamada por exceso, se chama a empresa e se pasa a recoller, non? Despois comentaba tamén que se tiña constancia de que se está fumigando con herbicida. Bueno, se teñen constancia están totalmente errados, non? Non é certo que se fumigue, se pasa a man e non se fumigou nin na baixada do pabillón nin no pabillón do ramo, non? Entonces, bueno...
Despois, preguntaba tamén, facía un rogo comentando que na carretera, na estrada de Cabanas, en Limodre, pois que levaban varios meses en luz. Bueno, hai que comentar que aquí houve un accidente que ainda está en fase de aclaración. Os seguros dos dos vehículos non se han posto de acordo, hai un litixo aí entre eles e, bueno, mentres tanto, o Concello non pode actuar, non? Bueno, agora imos respostar as preguntas do partido e os rogos do Partido Socialista, que comeza, con tema do parque lineal e que edificios, preguntaban tamén polos edificios adxacentes. Bueno, xa se tirou o galpón que había ali por persoal municipal. E, bueno, tamén agradecía personalmente ao concelleiro que se arranxaran os bancos porque era un tema que tiña despedido. Bueno, aquí teño que comentar que non se funciona tampouco baixo pedido. Hai un programa de mantemento feito no que xa estaba reflexado, neste caso, ese traballo de mantemento deses bancos, non? Facía tamén alusión ás cunetas de moitas parroquias que están se limpar en vías estreitas, como a Armada. Bueno, aquí teño que dicir que nós estamos en constante comunicación coa Deputación por todas as canles posibles. O ano pasado deixaron de facer, non fixeron o traballo ese que vostede está a reclamar, o tema dos desbroces da propia Armada, quedaron sin facer, posto que, bueno, non tiveron unha empresa contratada para facer os desbroces, co cal xa foi unha mala xestión. Creo que a alcaldesa, nun momento dado, incluso conversou co presidente da Deputación, incluso diante vosa, recoñecendo el que non chegaran a tempo para contratar unha empresa para desbrozar. Entón, bueno, houve unha mala xestión por parte da Deputación, xa non só con esta estrada, sino con outras vías que tampouco foron capaces de atender, non? E tamén podemos falar agora da pasela de San Valentín, na cal, bueno, vostede dixo textualmente, primeiro nos dixo que era responsabilidade do Estado e era mentira. Bueno, aquí teño un documento que eu penso que é o único documento que hai agora mesmo no Concello da pasela de San Valentín, que é unha comunicación que fai Costas, que era competencia nese momento do Estado. De feito, é unha comunicación do Ministerio de Medio Ambiente na que simplemente informa que mediante unha empresa que é Traxa, se non me equivoco, vai a instalar unha pasarela. Co cal, bueno, o mantemento o seguimos facendo nós, pero este Concello non ten medios para unha renovación integral e non o vai a facer porque non é competencia súa simplemente. Nos estamos facendo traballos de acondicionamento, mercáronse 200 táboas, puxéronse, se mercaron agora outras 200, 300 táboas que se están a poñer, se está facendo tamén unha reparación das barandas. Nos chegamos a onde chega a nosa competencia. O resto que o atenda, pois a quen lle pertence. Entón, bueno, pídolle encarecidamente que rectifique esa expresión de mentirosos, porque, bueno, eu penso que quedou demostrado que aquí non mentimos, non? Despois tamén falaba de mellorar centros que dependen do Concello, como, bueno, a Asociación de Veciños de Perlío, a de Limodre. Bueno, comentarxe que estamos en contacto permanente cos veciños da asociación xa dende fai moito tempo, para mirar opcións en forma, por exemplo, de subvencións mediante os compañeiros que temos de deputados no Parlamento para solucionar os problemas, por exemplo, da accesibilidade, como si xurden, non? E, por último, comentar o tema do punto de luz no Cocallo, que xa están restablecidos. E creo que me queda unha que é a pista de skate no parque, que, por certo, Parque Castelán, como se chama o parque, non Parque do Pallaso, aínda que, bueno, é un nome que se lle dá mal chamado, é Praza da Amenidade, exactamente.
Bueno, pois no seu momento era unha pista de skate, pero sí que é certo que non chegou a ser funcional, estaba en mal estado, isto dito por xente que entende do tema. De feito, eu vivín no Sarte de Guata 2014, eu nunca na vida vin a ninguén facendo nin patinando ali. Entón, optouse por tapar como medida de seguridade para os veciños da zona e para quen queira ir ao parque a disfrutar. E pola miña banda, nada máis. Bueno, bo día. En canto a aí preguntaron varias cuestións e vou na xuntar porque houve varias que eran sobre o mesmo, pero en relación a non contestación a un expediente da Garda Civil, contéstase todo. A cuestión é que a Garda Civil no Concello de Fene ten no último mes varios rexistros dirixidos a diferentes departamentos, Policía Local, Urbanismo e Medio Ambiente, e nun caso concreto que se solicita, se reitera aí unha información en relación a malezas nunhas parcelas no Camiño do Regueiro ao pé da vía do tren, por feito denunciado por unha veciña, non? E a cuestión é que aquí no departamento e a propia Policía Local está en investigación porque esas fincas que efectivamente teñen malezas maioritariamente carecen de titular coñecido. Entón, eso dificulta moito a súa localización e tamén retrasa, obviamente, poder contestar algo que non se coñece, que tamén entrou un escrito da Valedora do Pobo no mesmo sentido e a resposta vai ser a mesma. Quero dicir que hai unha serie de propiedades que están sin localizar os titulares. Neste momento, e é algo que xunto a esta cuestión, porque é algo que tamén preguntaron en relación ás malezas, malestar por as malezas, solicitudes de execución subsidiaria, todo o que ten que ver con malezas no verán e, sobre todo, cando se televisan incendios continuamente, se incrementa e iso se nota no rexistro as queixas até por carballos colindantes coas fincas. Desas solicitudes, deses informes que hai, expedientes abertos que hai sobre malezas, teño que dicir que hai ahora mismo vivos en torno a 80 denuncias que poden ser de unha ou de varias parcelas colindantes entre sí. Maioritariamente son urbanas e máis do 50% responden á súa limpeza cando se lles manda dende o Concello, e a outro, podemos dicir 40%, atranca a súa solución, e normalmente por ser de un número amplo de herdeiros, por ter a herencia a herdanza sin axudicar, sin repartir, entón ninguén se fai cargo, e a outras directamente que están como descoñecidos ou ilocalizables. E iso é un pouco a circunstancia. Fanse execucións subsidiarias cando se pechan os expedientes, pero son expedientes longos, tediosos, que hai que publicar nos correspondentes boletíns e que finalmente o Concello vai executando. Tamén hai que dicir que son reiterados, quero dicir, as parcelas que non se limpan reiteradamente son as mesmas, pero reiteradamente a legislación a aplicar tamén é a mesma. E logo tamén había unha queixa sobre o transporte ao cementerio, se reclamaba unha solución. Imos ver. O transporte ao cementerio era un transporte que estaba situado no Concello de Fene para as 3 parroquias urbanas, Fene, Perleu e San Valentín. Acudía ao cementerio unha vez á semana e tiña un coste relativamente elevado para o Concello, sobre todo tendo en conta a inexistencia de persoas no mesmo, constatado con funcionarios municipais de haber buses baleiros ou con unha persona semana tras semana, e particularmente este inverno xa foi
moitos días, demasiados, o autobús baleiro. Entón, decidimos reducir esa partida e deixalo para difuntos, non? Poñer un servizo de autobús en difuntos. Barallamos, avaliamos cuestións alternativas. Expresamente para o cementerio, non, queixas tivemos dunha soa persoa, o cal acredita que efectivamente non había esa demanda. Esa mesma persoa dixo que como moito eran 7 ou 8 os que iban todo o ano ao cementerio, todo o ano, tendo en conta as 50 e pico semanas do ano. É dicir, que era un servizo que estaba realmente en desuso e que, bueno, podemos valorar algunha outra alternativa de transporte municipal, pero esta, como se estaba plantexando, era un gasto que, ademais, a empresa cada ano poñía o precio cada ano máis alto, sin responder tampouco a unha rentabilidade social, que é o que teñe que buscar este tipo de gastos. E pola miña banda, nada máis. Bueno, pois eu tiña varias preguntas. Unha era sobre cando era concelleira de servicios, se había un camión que se enviara a reparar a uns talleres ás Pontes. Sí, enviouse a reparar a un taller ás Pontes, porque esa reparación non podía ser atendida en ningún taller máis próximo. Si hai factura, sí, hai facturas. Unha factura do ano de xaneiro, xullo do 23, e a outra de xaneiro do 24, e foi levado por persoal municipal ese camión. Esas eran as preguntas. Tamén preguntaban se hai algún traballador municipal que leve o vehículo do Concello para a súa casa. Non hai un, hai varios, hai máis de un, non sei a quen se refiren, pero, bueno, podo decir que cando se leva, sí que é unha autorización directamente miña, porque se falamos do responsable de servizos, convinte que teña o coche, porque a súa disponibilidade para este Concello, o seu bon traballo para este Concello, pois fai que moitos días teña que saír calquera madrugada ou calquera noite ou calquer sábado ou calquera domingo a facer calquer tipo de traballo ou atender algunha chamada. Parecenos lóxico que teña disponibilidade do vehículo e non o utiliza para ningún tipo para nada persoal, simplemente o utiliza con motivos laborais. Xa só a pregunta, a verdad, que se é un motivo para uso persoal é horrorosa, pero, bueno, vostedes saberán. Non utiliza para un motivo persoal, utiliza para motivos laborais. Tamén teño que decir que en servicios sociais, moitas veces, tamén algunha traballadora ten levado o coche para a súa vivenda por motivos tamén laborais. Sempre motivos laborais. Despois había, bueno, aquí se refería a unha interacción de arbitrariedade do poder local. Esta é unha problemática dunha comunidade de propietarios que, bueno, para facer unha orde de execución que era restablecer nunhas instalacións comunitarias, bueno, o Concello tería que entrar nun domicilio e están facendo, implicando ao Concello nun conflito privado e de xulgado, pero, bueno, teñen a súa disposición o expediente se queren vostedes revisalo. E despois había unha pregunta sobre o TEDE, que é certo que esqueceuse o concelleiro comentala na comisión e por motivos de seguridade internos do Concello será contestada na próxima comisión, me refiro. Punto número 8, rogos e preguntas. Bueno, vou a empezar con un rogo para a señora alcaldesa. Mira, despois das explicacións que nos deu a Concelleira de Promoción Económica, a señora Ángeles, quero rogarlle a señora alcaldesa que cando o Partido Popular ou os compañeiros do Partido Socialista lle fan unha pregunta que nos permita explayarnos. Yo digo porque co tema da recollida do papel, rógase que se recolla o papel
no polígono Vilar do Colo. Era un robo. Foron 5 minutos de explicación de que si o ente, ou outro ente, ou outro ente, que nos parece moi ilustrativo, aínda que nós tamén o coñecemos, a xente que igual está na súa casa, pois non o sabe. E entonces nos parece perfecto que usted o diga, non a estou criticando. Quero pedir o mesmo trato de favor para todos. É un rogo, unha pregunta, e se nos explica aquí do poder, non, que se roga, quen recolle o vidrio máis a basura, máis soluciona aos temas das varolas no polígono, o Concello, quen este. Nada, era un rogo, como se fora unha pregunta. Cando van ustedes a recoller? Por certo, viñeron a semana pasada. Pero vixilen eso, porque a verdad é que é bastante deficiente. Dito isto, e en relación coas preguntas que se formularon no anterior pleno, tamén decir o que reiteramos no anterior, bueno, podemos felicitalos non, porque as preguntas se fan nun pleno e ustedes as contentan no seguinte e hai algún concelleiro do goberno, non é o caso do concelleiro de servicios, o cal di moito ao seu favor, pero de algún concelleiro de servicios, dice, xa está solucionado, xa está, home, en 30 días, cousas de libro que xa tiñan ustedes que ter solucionado e non o solucionan, pois só jorobaría, non? A lei os ampara, contesta no próximo pleno, non? Por iso nos volvemos a preguntar sobre as preguntas que están feitas. Bueno, correxir a señora alcaldesa cando di xa pregunta formulada se é pa uso personal. Non, a pregunta non é así. A pregunta que se lle fixo non é así. E, por certo, por que usted se centra nun traballador en concreto, dun posto en concreto, se usted di que hai máis traballadores que o levan? E a pregunta, ya volvo a reiterar, é lectura literal. Usted é a que terxiversa. É se algún traballador municipal leva algún vehículo para o seu domicilio. E caso de ser así, que motivo lle leva a tomar esa decisión? E solicitar copia da resolución ou autorización que apare dita resolución. Esa foi a pregunta exacta que se lle fixo. Nadie falou de temas personales, nin que era pa usos personales, ni nada de nada. Entonces, por eso, ya volvemos a formular, usted dixo que era verbal, entendemos que non existe resolución, nin copia que autorice, resolución non existe, por se non estaría en resolucións de alcaldía. Entonces, aí yo deixamos, non? Preguntarlle ao concelleiro de servicios, en relación con esa contestación que nos daba dos vehículos que non se utilizan, que non teñen seguro, bueno, que están dados de baixa seguro, preguntámosles en relación con eso si están dados de baixa en tráfico. Tamén queremos saber as datas nas que se deron de baixa eses vehículos. Tamén preguntarlle en relación cos incidentes, claro, que estamos falando, o sea, se fai a pregunta, pasan os incidentes, se fai a pregunta, pasa un mes, ustedes contestan, dos incidentes que pasaron en Vilanova. Por fortuna, non se volveron a producir. Pero a pregunta que se facía naquela ocasión, e era ante a alarma que existía social, que realmente os veciños o que queren unha resposta rápida ás súas inquietudes e que llas dé o goberno municipal ou que lles dé un mingundi da oposición e máis do Partido Popular. Pois hai esta xente que lle interesa que os do Partido Popular lle diga cal é a resposta do goberno, non? E o tema que lle preguntábamos era se se había dado parte á subdelegación do goberno, se era consciente deso. Non sei se se lle deu, se ustedes pois lle deron e xa está máis que pasado e nos gustaría que non lo aclarase, non? Bueno, cando usted non lo aclare, pois o mellor o señor xa está en prisión, non o sabemos, e o xuizo rematado. Preguntábamos se existe inventario do material. Usted nos di que existe tal, entendemos pola súa resposta que non existe, pero non queremos reterxiversar un inventario. Este pleno non é chega aquí, eu recepciono, bla, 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 bla. Un inventario é un inventario, o teñe ou non o teñe. Un inventario é que ven un señor da policía e vai mirar o inventario. Ou unha señora de servicios sociais. Existe do material que se compra, que se usa, ou por áreas, e todo eso, algo facilmente consultable, non unha carpeta onde alguén compra e recepciona, non? Queríamos facer un rogo ao goberno municipal, máis agora que vamos a ter un acto nas breves semanas. Existe un acto plenario, non quero dicir, un acordo plenario, non quero pronunciarme sobre todos os grupos políticos que forman parte desta corporación, pero sí teño claro que o Partido Socialista votou a favor a unha proposta que fixo o Partido Popular, que foi incorporar unha placa, unha escultura, en homenaxe
a un concelleiro do Partido Popular que foi asasinado por ETA, que é o señor Miguel Ángel Blanco. Xa fai máis de 4 anos que se aprobou ese acordo plenario e desde aquí rogamos ao Goberno Municipal que faga e execute ese acordo plenario aprobado, que me consta co voto do Partido Socialista e o Partido Popular, e entendemos que a abstención do resto dos grupos municipais, pero tampouco podemos dicir se foi a favor ou foi a abstención. Creemos que ningún foi en contra. Tamén queremos facer outro rogo, continuar, foi na legislatura pasada, o tema da placa de Miguel Ángel Blanco, o asesinado. Queremos facer un rogo, continuamos cos rogos, o Goberno Municipal que se poña, que inste a Xunta de Galicia, na nosa intención para que busque medidas para paliar ou aminorar os accidentes que se están a producir no noso polígono, no polígono de Vilar do Colo, na súa incorporación a Limodre. Temos que ser todos conscientes que o trasiego que existe de cando se creou o polígono, incluso moitos anos despois de facerse a vía rápida, non é o que existe agora. Temos establecementos comerciais dun lado, de outro, e, incluso incorporarse a Limodre, non? E é unha parte moi complicada ali onde está o acceso a Limodre, e nada, que inicien as accións que teñen que facer para poñer este en coñecemento. Queremos que competencia a Xunta de Galicia e que vean a viabilidade de facer unha rotonda ou algo o que haxa que facer, non? Pero sí que é certo que sempre houve algún choque ali, pero a verdad que se están a producir, non? Queremos trasladarlle unha denuncia que existe de unha veciña na parroquia de Maniños por a inexistencia de accesibilidade. Nós non podemos ver para persoas en cadeiras de rodas. É un escrito que entrou por rexistro 2 de xullo, descoñecemos a zona en concreta de Maniños na que se está a referir esta interesada, pero, de todas maneiras o teñen aí, se coñecedores teñen que ser de entrada do 2 de xullo e se van a proceder a subsanar este requerimento feito pola interesada, non? Despois tamén preguntar se se vai a proceder co desbroce do camiño de Mondín pola maleza e tamén a retirada dun avispeiro, aínda que non seña competencia de servicios e mantementos, pois se se vai a facer algo, se será traslado á Xunta, non? Tamén existen varias denuncias, varios escritos, entraron no mes de xullo, sobre veciños en distintas zonas da parroquia que lle solicitan a intervención ao Concello sobre a limpeza de malezas en parcelas particulares. Nos entendemos e sabemos, conocemos cal é a competencia do Concello, que é subsidiaria en último término, pero polo que se transmite aquí, incluso algunha que é coñecida, pois, que existe un risco de incendio. Do 5 de xullo entraron en concreto 2 solicitudes ao longo do día, non? Tamén queremos preguntar se xa se sustituíron unha serie de farolas que están fundidas tamén no camiño de Mundín. Queríamos preguntarle tamén por as augas de baño que están incluídas. Isto é un programa de vigilancia sanitaria das zonas de baño de Galicia. Creemos que solamente está incluída, como sempre, igual este ano temos unha sorpresa, a praia de Barallobre, pero, preguntar que nos den conta do que incluye este ano as praias que non están incluídas. Tamén queríamos preguntarlle por unha serie de queixas que presenta a Comunidade de Propietarios 4648, que xa nos contestaron a comisión, as preguntas do pleno anterior, que con respecto a queixa do anterior que non tiñan competencia, pero sí que reiteran as reclamacións que presentaron, valgas a redundancia, reiteradamente, polo estado de acera lateral da comunidade e lles aportan os rexistros de entrada, que son, en concreto, con este 4 máis. Que teñen pensado facer ao respecto. Tamén é unha comunidade de propietarios, é que nós non o sabemos, ustedes contestan hoxe, nós non sabemos se lle contestaron, porque este escrito do 7 de xullo, e nós as preguntas as facemos a primeira semana de xullo. Usted o día aquí, entón lle van a contestar, lle contestaron, que esos espamentos teñen que entender que ustedes usan os tempos porque a norma lles permite, pero estes señores o 7 de xullo volven a decilo e usted non lo contesta 4 de agosto.
Tamén a mesma comunidade de propietarios que xa o fixo en reiteradas ocasións lle solicita do tema dos contenedores subterráneos que existen ali en Marqués de Figueroa. Se queixan de que non se vacían correctamente, de que non se limpan correctamente todas as veces que son precisas e que os propietarios veñen sufrindo esas consecuencias non o escrito recente, senón o escrito que se repite, non? Despois tamén existe outro escrito solicitando unha reclamación por filtracións, este caso tamén en a avenida Marqués de Figueroa, pero comenzo da rúa, no Cruz de Fene, no 5-7, preguntar que teñen pensado facer ao respecto, non? Tamén queríamos preguntar por unha notificación que chega da Xunta de Galicia con remisión, bueno, entendemos que a servicios sociais, no que requiren documentación correspondente á xustificación do ano 2025, non? Con financiamento dos servicios sociais comunitarios e municipais. Posiblemente sea solamente un trámite, pero nos gustaría que nos deran traslado, non? Existe unha denuncia tamén sobre o estado de conservación da DAR, su estado, su entorno en Maniños Barallobre, un escrito que entra de Portos de Galicia, se nos poden dar conta ao respecto. Tamén queríamos saber se xa se subsanou unha reclamación dun veciño no que di que existe unha fisura nunha beirarrúa dunha arqueta de auga na altura da avenida de Conces no número 38. Hai un veciño que o 13 de xullo presenta un escrito no que comunica que pasou máis dun mes desde que puxo en coñecemento do Concello que unha empresa que presta servicios, unha empresa externa, que presta servicios para o Concello, debió de ser desbrozando, limpando, etc., un impacto, pois rompeu a súa ventana ou sufriu un deterioro e pregunta se xa se lle amañou. E nós tamén lle preguntamos se xa se lle amañou. Queríamos saber cal é a resposta que remitiu a policía. Bueno, debe ser unha resposta dun informe que lle remite o Concello de Fene sobre un tramo peligroso en Rúa da Fonte e o veciño interesado, o ADIF lle contesta ao Concello. Isto é do 14 de xullo de 2026. Queríamos preguntar por que o ADIF remite eso ou se foi o Concello que requeriu o ADIF que nos explique un pouco este asunto, non? Queríamos preguntarlles directamente, vemos que existe un informe técnico económico da modificación dunha ordenanza fiscal número 16, un informe que está realizado por unha empresa privada. Queríamos saber en que se amparan ustedes para contratar unha empresa privada que vai a informar unha ordenanza que se vai a modificar cando ustedes fixeron un contrato no ano 22, que antes me esqueci nunha intervención de facer alusión a eso, cando decía usted, no, e se están licitando, o voceiro do BNG, se están licitando contratacións durante todos estes anos. No. Fixeron máis de lo mismo e ainda por riba cunha empresa contratada na que hai un informe demoledor de Secretaría en contra desa contratación. Unha empresa, iba a buscar por aquí o nombre, que se chama Lesema Abogados ou algo así, na que a persona que firma ese contrato é Óscar Insualema, diputado do BNG. E entón se queremos preguntar se Estelgus SL ten algo que ver ou relación co Bloque Nacionalista Galego. Tamén queremos preguntarlle por un requerimento que existe, bueno, pero isto evidentemente será en comisión, de un tribunal de instancia civil, bueno, dos xuzgados do civil antigos de Ferrol, en relación con unha veciña que lle remite ao Concello un tema civil para que a policía pois se pronuncie sobre si pode ser obxecto de unha infracción administrativa, se nos poden dar conta, non? Tamén queremos preguntar se se deu contestación a un traballador que solicitaba o cambio de asignacións da función dentro da súa situación administrativa de segunda actividade personal,
Tamén queremos preguntar, bueno, nos vemos por entrada o informe, un orzamento dunha empresa que se dedica a facer presupostos para obras, para tal, unha empresa que ahora cambiou de nombre, pero bueno, nos dá igual, como se fora Manolo e Benito, nos dá o mismo. O que queremos preguntar é que chega orzamento para a redacción do estudio xeométrico de Muro en campo de fútbol de Perlío. Queremos que nos den conta que teñen pensado facer ali o estudio xeotécnico ou entendemos o que se lle encargou a esta empresa, pero queremos saber para que precisan ustedes ese estudio xeotécnico e para que o van a facer, que teñen pensado facer aí. Tamén queremos preguntar sobre a comunicación dun deterioro da vía pública en Rúa Fonte do Campo que fai unha veciña, se teñen pensado facer algo, algunha solución ou algo. Queremos tamén preguntarlle polas reclamacións que existen pola demora da tramitación do servicio de axuda domicilio do servicio de axuda do domicilio, de axuda do SAF, de servicio de axuda no fogar. Tamén preguntamos pola poda no camiño público en Rúa Pablo Ares, que solicita un veciño, unha veciña en concreto. Despois, tamén preguntar sobre a solicitude dun veciño que lle solicita unha serie de limpeza de camiños e ao parecer les aporta un plano da parroquia nos que lle señaliza en Imodre os que se deben limpar, se xa comezaron con elos, se o van a facer. Despois queríamos preguntarlles no anterior pleno nos deron ustedes conta que xa tuveran reunión coa Asociación de Por Máis Vida e que, bueno, foi como comenzou o pleno dicindo que tuveran unha reunión con esta asociación, cos membros desta asociación e que xa habían quedado en solucionarlle as súas deficiencias, as deficiencias que solicitaban do local. Pero, bueno, vemos aquí outro escrito moi recente da semana pasada na que lle solicitan ao Concello se se pode revisar dita luz. Debe ser dentro do local. Nos queríamos preguntar se realmente esas obras van en marcha, se está en camiño, se tal como nos manifestaban esa reunión foi frutífera e se van a realizar o que se teñen que realizar. Tamén queríamos preguntarlle sobre ese requerimento do 24 de xullo que lle fai a Xunta de Galicia a este Concello sobre a elaboración dun plan de actuación municipal fronte ao risco de incendios. Queríamos preguntarle se o teñen feito, se teñen previsto algo, se é obligación do Concello. Xa sabemos, señor voceiro do BNG, competencias impropias. Bueno, todos temos que tener unha serie de previsión e entonces esa é a nosa pregunta. Teñen vostedes un plan? Me imagino que non. Tamén queremos trasladarlles unha queixa sobre os desperfectos que di un veciño que se produciron na súa vivienda, cita na rúa Avenida Antonia Montero, solicita a súa reparación. Descoñecemos se estas averías foron producidas por esa obra que se fixo ali, que prácticamente está rematada, ou que está máis que rematada, quería dicir que a garantía sabe Dios onde estará, ou se realmente foi unhas obras que fixo o Concello. Antonia Montero. Entrou o 31 de xullo do 2026. Tamén queremos preguntarlles por que a empresa de servicios deportivos, que entendemos que é a que presta servicios de mantemento e limpeza de instalacións deportivos, pois reclama os intereses de mora. Bueno, queremos entender por que o reclama, pero que nos den a explicación como unha empresa que ten un contrato, das poucas que o ten, presenta a súa factura e non cobran tempo, que nos den explicacións, non? Tamén queríamos preguntarlles por un informe que chega do Consello de Contas, un expediente 109-2024, fiscalización, que nos den traslado deso. Tamén queremos que nos den traslado e que nos den conta dobre información sobre a adopción de medidas que lle solicita a Xunta de Galicia sobre o saneamento das medidas que van a adoptar ustedes sobre o saneamento do remanente de tesorería negativo do exercicio 2025. Bueno, sei que outro día daron ustedes conta co tema do eclipse solar
de que non se preveía que hubiese unha gran afluencia a Fene, permíteme que discrepe, temos aí marraxón, pero bueno, ustedes o teñen controlado, miedo, pero bueno, malo será a xente diplomática. Pero sí, lle queríamos preguntar por ese escrito que entrou o 3 de agosto dunha remisión por parte da Xunta de Galicia de lentes de protección para operativo do eclipse solar. Operativo do eclipse solar. Se ustedes non teñen previsto ningún operativo, como daban conta na comisión, que van a facer con esas gafas? Despois, tamén queremos preguntarlle á señora alcaldesa que nos dixo. Primeiro, no anterior pleno, contestounos unha cousa. Permítame que a corrixa, ou que non lo acredite, que soamente se cortaran 20 árbores. Miren, esos 20 árbores xa prácticamente están na Plaza Verde, con aquela suposta plaga, que nunca se repoñeron. Nunca se repoñeron. Porque cando algo está enfermo hai que curalo. Non se pode sustituílo, si se pode. Un árbol pode sustituirse. Invertiron cartos, non puxeron árboles. Os defensores do medio ambiente. Dos da Plaza Verde hai que sumarlle 6 plataneiros, polo menos, da avenida Marqués de Figueroa. 5 camelias do Concello. 2 laranxeiras en Maniños. Unha nogueira en San Valentín, xunto con outro árbol. E agora, como colofón final, 8 camelias na avenida do Tarrío. Señora alcaldesa, cando nos vai contar usted a verdade de todos os árboles que leva talado, cortado, non sustituído, sendo usted alcaldesa? Xa non preguntamos usted gobernando, porque aí xa nos podemos rematar unha rastra deles. Por eso, desde aquí lle preguntamos cantos árboles leva cortado desde que usted é alcaldesa. A maior abundamento, usted nos dixo que todos e cada un destas cortas estaban amparados en informes técnicos. Nós queremos que nos dé traslado dos informes técnicos desde que usted é alcaldesa que ampararon a corta destes árboles. Os informes técnicos, Despois tamén preguntarlle, porque non existe criterio algún, porque existen reclamacións de algún veciño. Si existe criterio, o pueblo desconoce e a oposición tamén. Sei que usted a oposición lle dá igual, pero ten un pueblo que rá os seus votos para perpetuarse aí no poder. Queremos que nos dé, polo menos que os leve usted o que os leve o que os vayan a apoiar. Eso é verdad. E a este paso vaille quedar o mote que ustedes lle puxeron ao alcalde de Vigo do Partido Socialista. Vaille quedar a alcaldesa leñadora, porque usted non para. E ante as críticas, que é a seguinte pregunta? Ante as críticas lanzan ustedes un rollo feito por inteligencia artificial, non sei se complicado ou difícil, porque non teño ni idea de como se fai eso, ni me interesa, no que poñen a Avenida do Tarrío preciosísima. Cando van a facer? Empezan a semana que ven, porque as beiras rúas xa prácticamente están rematadas. Plazos, eso que ustedes publican na páxina, cando van a comenzar a facer, cando van a sustituir os árboles. E despois, preguntarlle tamén que criterio usa vostede, porque ahora vamos a falar da Avenida do Tarrío e dos seus alrededores, usa vostede ou o seu partido para que uns veciños que lle levan pedindo que lle pode, non que elimine un árbol que teñen dentro da súa casa, as súas ramas, para negarse a facelo. Pois digo, que criterio ten vostede? Que dan sobre a raca, os que lle molestan a xente, e os deixo, non sei. Non lo ten que explicar vostede, é evidente. E pouco máis, esperaremos o resto do o pleno seguinte para que ustedes nos contesten a todas e cada unha destas preguntas. Antes de darlle a palabra ao Partido Socialista, queixarase vostede do tempo que fala. Queixarase vostede do tempo que fala. Disculpe que estou falando eu. A miña compañeira fixo unha exposición perfecta da situación de Vilar do Colo e ponlles en contexto do ente de Vilar do Colo para que entendan a problemática que hai do cartón. Ela fixo unha exposición de 10. Vostede fala tela. Nunca se lle corta, nunca se lle di nada. A veces se lle chama atención cando eleva o tono, incluso chega a igual a falta de respeto.
Pero vostede deso non se pode queixar, e aos feitos me remito. Pero si lle quería facer unha aclaración sobre a pregunta do mes pasado, porque lle vou a ler literal collido do pleno, que non estaba vostede, que foi o voceiro do Partido Popular quen fixo a pregunta. Tamén queremos saber se algún traballador municipal leva o vehículo para o seu domicilio. E no caso de ser así, o motivo por que o leva, quen tomou esa decisión e copia de resolución ou autorización que permita esa utilización, non sabemos se particular, en principio parece que sí, ou pública. Esta foi a pregunta literal. A miña contestación é clara. Claro que hai un traballador, e hai máis de un traballador. Vostede di, por que fala dun traballador? Falo porque vostedes sei perfectamente ao que se refiren. Igual que sabe vostede perfectamente o que fago eu, o que a miña cabeza pensa, pois a mí tamén me parece que eu a veces tamén entendo a vostede, de segundas e de terceiras. Polo tanto, este traballador e algunha traballadora máis que lle acabo de decir que de servicios sociais, digo ya hasta o Departamento de Servicios Sociais, a veces é necesario levar o coche e no Departamento de Servicios exactamente igual, pola súa labor, pola súa dedicación, polo seu bo traballo e porque moitas veces necesita utilizar o coche do Concello fora do horario. Eu volvo a explicar, non o entendeu, igual que non entendeu moitas contestacións que fixo o meu compañeiro de servicios, pero eu para a próxima volvo a explicar. E agora, pois mira, igual si para a súa defensa e maior seguridade do traballador, igual, pois si, estudio o tema de darlle, de facelo con unha autorización. A autorización foi miña, foi verbal. Leva o coche do Concello, é un traballador municipal e leva un coche municipal. A súa vivenda por motivos laborais. Digo por si non lle quedaba claro, volvo a contestarlle no próximo pleno. Pero bueno, que de verdade que non se queixe das súas exposicións, que somos moi belixerantes con vostede, incluso a veces demais. Partido Socialista. Ben, eu serei breve. Non tiña pensado siquera intervir neste punto en pleno mes de agosto. E a vida conta ademais de que a vicevoceira do Grupo Popular se afixo un exhaustivo repaso de todas as entradas de rexistro. Pero, por alusións, quixera aclarar o tema da pasarela de San Valentín. Esta voceira municipal pediu por rexistro 25 de xullo documentación referida á recepción administrativa e á aclaración das competencias. Non se me contestou. O concelleiro di que só hai un documento que acaba de amosar, que eu descoñezo, pero me consta que existen outros documentos e quizá debería, non sei se existen neste Concello, pero deberían contactar con Demarcación de Costas e pedirlle documentación, porque me consta que hai máis documentación que este grupo municipal tivo ocasión de ver e que se aclaran perfectamente as competencias de cada cal. Dito isto, non imos facer ningunha outra intervención, só queremos desexar unhas boas festas patronais, un bo verán e unhas boas vacacións para quen as teña. Que sirvan estas vacacións para coller folgos para o novo curso municipal, que volveremos en setembro con novas e moitas reivindicacións que nos trasladan os veciños e veciñas. Tamén me gustaría desexar que no próximo curso municipal fósemos quen de elevar o discurso plenario, evitando as descalificacións persoais que ao noso entender están fora de lugar, tendo en conta o lugar onde estamos e que estamos aquí representando a todos os veciños e veciñas. Unha aclaración, non se contestou ese escrito porque están buscando documentación, só aparece a documentación que amosou o meu compañeiro, e sí que é certo que eu tiña unha chamada pendente e, bueno, por outros motivos se me pasou chamala para decirlle que estábamos buscando porque non existe documentación en este Concello. Tomamos a palabra de que seguiremos buscando e de feito están mirando no arquivo. E solicitala en Demarcación de Costas. E solicitaremos máis información, de feito, dende os departamentos están buscando. E súmome a súa petición de bo talante, bo compañerismo e, sobre todo, bo patrón. Damos por rematado o pleno.